A mobilización dos camioneiros de Ence do pasado xoves foi soamente un adianto do que está por vir. Os representantes dos comités de empresa da fábrica anunciaron esta mañá o calendario de manifestacións previstas para o mes de abril. O primeiro acto de protesta será mañá no mitin de Pedro Sánchez en Vigo e continuará o día 24 cunha concentración diante da sede do Partido Socialista en Ferraz e cunha multitudinaria manifestación en Pontevedra o día 26. Todas las movilizaciones realizadas, Pleno de la Diputación, Pleno de Cotobade, Parlamento de Galicia, marcha de transportistas y concentración de trabajadores del sector forestal de Lugo en el mitin de Pedro Duque, del que fueron desalojados sin contemplaciones, coartando la libertad de expresión. Tuvieron una amplia participación y son la antesala de otras movilizaciones más amplias. Con estas movilizacións, os traballadores da fábrica apuntan directamente ao Partido Socialista como maior responsable da situación actual de Ence. Que la decisión adoptada por el PSOE respecto a Ence en Pontevedra es un desvarío político promovido por el PSOE local y aceptado por un presidente del gobierno, dispuesto a gobernar de cualquier manera, aunque para ello se pueda producir la destrucción de miles de puestos de trabajo. Os representantes dos comités de empresa denunciaron tamén esta mañá a actitude restrictiva da subdelegada do Goberno, Maica Larriba, tras intentar prohibir a caravana de transportistas do pasado xoves. Contó con la colaboración entusiasta del jefe de policía, quien informó como causa de la prohibición el estrés ciudadano, que podía causar la celebración de la caravana. Con argumentos tan constitucionales, la subdelegada del Gobierno no tuvo ningún rubor en prohibir la caravana de los vehículos de más de 10 toneladas y, por tanto, un derecho constitucional, demostrando que el peligro de recortes de las libertades no hay que esperarlo, porque ya está instalado en la subdelegación del Gobierno de Pontevedra. Os traballadores valoraron positivamente que a Audiencia Nacional permitise a súa incorporación en dous dos tres recursos nos que se dirime a legalidade da prórroga da pasteira e reiteraron que o traslado da fábrica non é posible. Ademais, pediron a mobilización da cidadanía na próxima manifestación do 26 de abril, que sairá ás 8 da tarde dende a estación de autobuses e que atravesará todo o centro da cidade.